Mira. Isto é todo o que viña dentro da alforxa. Mira a chaqueta da mañá. Mira. Isto é túa. Que gaxigo flojo, Mira. Que gallego flujo. Tú mira, la mi chaqueta para ponerme... Un poquito de agua, che. Un poquito de agua. Pero mírame un poquito de agua. Se acabo de quitar 5 litros de la alforja. Ay, Dios mío. Y ahora empieza de chover. Esa fue una gallega rápida y... Es unha gallega rápida, mira, Vanessa, cogiu, mirei para atrás, e vin ai, Dios mío, non me salen as palabras. A bicicleta de Vanessa zapateada no suelo, pero ela estaba lá arriba no pitorreiro, que meteu un salto que parecía un puma. Sí. Eso de que é un puma. Yo realmente miré para atrás y no entendí cómo no se había mojado. No, es que non lo entiende ni ella. Eu vou engorber. Entonces activei o meu plan de socorro nun segundo. Desto de que dice algo teño que facer. Entonces vin a salida ali e dixen pedale a Vanessa como se somos un Ai, cuadro a luz. cestal. Ah. Apareceu. No, esto Debía ser impermeable eso. Esperemos Se que sea chove. impermeable. A luz. Cambio. Tengo una campera extra, ¿alguien quiere? No, yo estoy bien de temperatura. Ay, qué merda, pero eso é que... No, claro, Pero era será Vanessa, que era un tiña charco lleno lodos. de lodo. Claro. Mira. Ai, as alforxas, está hecho un aprendizaxe, Cristian. Hai que ir sempre con ellas cerradas, porque nunca sabe. Iba cá a alforxa aberta, porque dixen, hoxe non vai chover, non vai entrar ya auga. O que menos eu contaba é que era no medio dun charco de medio metro de fundo. Sonce medio da noite. ¿Cómo se dice en argentino eso? Despois de cruzar ¿Cómo se 3 ríos. ¿Cómo se dice? Lo que? Tener una alforja waterproof abierta. Boludez. Boludez. Una boludez. Pues mira que boludez. Dios dalle pan a quen non ten dentes. No, mira, e agora vou ás termas. No, o que si é Con que mi hai que toalla, se mete. Eu estou waterproof, aquí. mira que toalla waterproof. Eu aquí estou de jiji jaja. E teño todo aberto. No, mira. Yo saco é que Ole. Bueno, chegamos ao camping, que é unha zona na que deixan acampar, tampouco é un camping, pero hai baños. Deixamos as cousas ali, e agora 4 kilómetros, aí vai, andando por o medio do monte. Non, deixa, hasta chegar ás termas. Entón, nada, temos outra hora máis, vai ser unha menos 20. Tenho unha traza. No miréis para aquí, que voy a... Non miréis. Queres dicir algo a común da volta, Arbane? Acabamos de chegar ás termas, pero que pasa? Que é de noite e non podo gravar, pero hai un río de agua quente e aí hai unha mini fervenza de agua quente e agora vamos a cenar algo quente. Fantasía. Aí a pota cocendo a comida que vamos a comer aquí en este banco, metidos na piscina de agua quente. E, ostras, pa aí onde está máis quente. Hai como, faise como outra poza. E por acá. Oh, aquí hai catarata. Mira tu, catarata de agua quente. Eso que non sería. E cenar aquí metidos. Bueno, sí, as termas moi bonitas, pero ahora hai que marcharse, 4 da mañá e está chovendo, así que pero realmente merece a pena. É un lugar perfecto, así como para vir en parella, así no medio do monte, con auga quente, non hai ninguén. Eu deixo. Mira, reza moito porque chega a batería ala. Toma, mete isto aí no fardo. Olha, espera que está cheo de auga. A ver. Eu quero facelo fardo e marchar, que vou querer. A ver, mete aí todo. Pero tú ves como estamos empapados e ainda non salimos do sitio. Eu quero beber o mar de marchar, eu trago o paraguas todo acontece. Agora má toalla. Ficas unha voz nasal. Se isto sí que é gripe, pero é que van pensar que temos coronavirus e non se vai acercar nadie a nós. No. Despois quero atalo e facer como un atillo dos pobres. Pero como levar eu? Ti levo paraguas e iso. Bueno, pois entón así fai na o teu xeito. Levo a mochila tamén. Para que non se mollen os pasaportes, ou? Claro que non se empata máis. Estes son os teus calzoncillos. Ai, por meter no fardo. Tralle aí
Un auga estiven ya dando todo o tempo. Hostia, e o móvil do outro? La campera, ya a campera onde está? Bueno, a ver. Mira, esto está limpísimo, mete aí dentro. Estou no lavando aí mentras. E eso todo tamén ten que ir. No, ai, por Dios, eu ahora a ver como alumbro, levo paraguas e levo fardo este. A mí me explica, mano. Ai, xa sei o que vou facer, mira, Vanessa. Ai, é que me tengo ali. Mira, oiches. Atarme isto. Espera, alumbras un momento. A ver, aguanta un momento o teléfono. Alúmbrame aquí. Poder facer este nudo. E vou meter isto de mochila. Pero podo levar eu a luz. Pero temos... Bueno, home, se levas ti a luz é E levo o perfecto. fardo por diante. Que... No, o fardo vou levar por diante, pero quero poñelo de bandolera. E meto o paraguas pola camiseta. Non te parece boa idea? Mire, eu non sei. É ves que a pala da merda. É que iso sí que é unha A pala da merda e non é da merda, é a pala de facer buratos. Para facer caca, pero non toca a merda. Que non digo eso, pero toca atrás. E ves cagar? Fun antes. Home, pois por que penso que a trouxen? Olha, non te salió retrete, gilipollas. Ves que a merda no cu? Ves retrete, Cristian. Ya ahora, meto, mira, aí mira. Aí vai, que me quedo aí do fardo. Apaña ese, fai o favor. Mira. Tu ves? O invento. Revísame por aí, anda, fai o favor. Oh, pero isto está grabando un vídeo, tamén é bonito. A ver, veña, cruza a piscina de lodo e enséñanos como caxe. Non vou caer. Ai, Dios mío, as 4:30 da mañá, eso non se fala. Eu xa vou coas sandalias, xa metendo no barro directamente. Ui, si, alumbro. Este. Ah, espérame. Flipaches. Ya a sorpresa final está onde imos dormir, que eso ainda é outra, non, Vanessa? Hoxe estrenamos un sitio novo no que nunca dormíramos. Non sei se ti algunha vez, Vane, pero eu non. Hermoso, sí. Mima, pode facer efecto humo solo soplando, Yo tengo calzoncillo. Arroz, ajá. E vai meter o meu calzoncillo nun vaso. Pero é que estar facendo? Queres explicando mentre lo faz? Non lle metes o calzoncillo na pota do outro. Non é a pota, é o noso vaso, Cristian. O vaso deste, o rapaz ten aí a pota. Noso xa. Quedamos sin bolsa, porque rompeu a bolsa. Eu xa non sei o que pasou coa bolsa. Non, démosles todas ao chico este. Bueno, ou foron todas con el, co outro que marchou correndo, porque se tiña a roupa toda empapada e as zapatillas e todo. Porque pouco se fala. Entonces, ahora hai que levar as cousas todas así daquela maneira. Te caer a Vanessa abrazadas. 5 da mañá. E ahora estaba facendo aí o batillo, ás 5 da mañá. Onde queríamos salir? E hoxe salimos. Hoxe salimos, mira. Isto sí que é bonito. Mira. Cheo de barro e mollado, co frío. Que cantos grados fará? Agora vai ben. Agora teño calor. Toma, mete isto tamén, xa que estás. Que isto vai dentro da bolsa. E non é de caca que é de pero- terra. Deixame unha cousa. Ahora sí que estamos listos. Que hacer? Ti mira que mans arrugadas. Mira que pesa. Vai un frío. Estou super congelado. Esta é a nosa habitación de hoxe. Que isto sí que hai que enseñar, porque é de enseñar. Hasta temos un canto, non se sabe onde saliu. Dormimos no baño. Esta bolsa, isto. Mete aí para debaixo da... Sí. Tú non traes colchón, Vane. Sí. Ay, que tengo que eso. Lau, ponme esterilla por debajo tuya. Claro, que yo tengo un colchón. ¿cómo no está esa esterilla? Esa esterilla roja. ¿Qué es? Ponte encima de ella. Y no estás en el suelo.
Vani tiene su colchón. ¿Tú crees que es sangre? Ese color. O será chocolate. No, mira, hay por el suelo mucho de esto. Ojalá que se murió con una foto. Bueno, ahora no pensamos en eso. No, mañana cuando venga a quitar aquí, bueno. Es que yo vine en sandalias con los pies mojados todo el camino. Y no me los noto. Vamos a mirar esto. Acá ahí. Esto es todo una montaña de plumas. Hay más plumas aquí que en un jardinero. A ver. Bueno, Cris, pues dormimos en un baño, también es bonito. Sí, mira, ya podemos ir tachando de lugares donde dormimos. Claro, mira que noite. Non era de extrañar que eu non me queixara, mira o que nevou. Mira, xusto a cadela que dormiu xa a noite con nós, acaba de aparecer este coche aquí a toda leche, que son de San Martín, que resulta que lle roubaran a cadela apareceu aquí, enteráronse, e aí viñeron. Entonces estábamos pensando en levála con nós, e nada, vaise ca súa familia, que están todos chorando da alegría de habela topado. Vane, que estás facendo? Non estaba grabando. No, é que xa estaba grabado, entón claro. Aquí en la pile tomando el sol. Nada, aquí estamos desmontando as bicis, conseguimos cartóns pola rúa, bueno, algunha mercamos yo aos cartoneiros porque... Como profesión en Argentina, Que é que ser cartoneiro? cartoneiro. Mirade, Vanessa, parece un niño así de cartóns. Hai que montar como unha mega caixa con caixas pequenas, e aquí está a miña. Porque en filetería, as caixas... Sí, non xa é tan fácil. Entón, bueno, hai que contar cun día para isto. É un día sin parar moito. Bueno, pois acabouse o que se daba. Aquí está Cristian desarmando. Para que leves o teu niño. Eu estou aquí. Acabouse, Cristian. Chegamos a Ourense. Acabouse, foi a primeira, pero non a última. 5 de abril de 2022. Acabamos de chegar a Ourense e non te Xoalla. Nada, aquí estamos montando outra vez a bici, porque eu volvo para casa na bicicleta, e Vanessa é máis cómoda. Voume en coche que teño máis kilómetros e xa 2 días dormindo moi pouco. Foi. Pero nada, Ourense recíbenos con este sol. Eu non sei nin definir, Xa. Ponlle tú un adjetivo que eu nin sei. Fuera de series. Terminó. Terminó. Ahora sí que se terminó. Terminó. De verdad, pero bueno, foi genial. Hasta acá. Hasta acá. Pensar na Patagonia é recordar como durante 3 meses puxemos o corpo ao límite. Fomos autosuficientes Por días, Cristian. e a diario recompensados con algunhas das paisaxes máis espectaculares do planeta. E como non nos poderemos nunca olvidar de toda esa xente que fixo que o noso camiño fose moito máis sinxelo e agradable. Así que, seguramente, pasen os anos, pero tanto a Argentina como os argentinos sempre irán no noso corazón.